Todas as partes implicadas sentaron onte na mesa de diálogo sobre o futuro de Ence en Pontevedra. Tras o encontro convocado polo Ministerio para a Transición Ecolóxica en Madrid, Teresa Rivera animou as partes a identificar propostas e alternativas, tendo en conta os dous escenarios posibles, que a concesión remate en 2023 ou en 2073, dependendo de se a Audiencia Nacional vota baixo ou non a prórroga concedida polo Executivo de Rajoy. Por tanto, tenemos 10 años para preparar bien esa transformación. Evidentemente, cuanto antes se reduzcan las incertidumbres, cuanto antes se encuentren soluciones que den garantía, confort a los trabajadores y a los proveedores, más fácil y más cómodo para todos. Pola súa banda, a empresa insiste en que o traslado non é viable, pero por primeira vez ábrese a posibilidade de escoitar alternativas á súa ubicación en Lourizán, o que si defende a legalidade da prórroga ata o 2073. En canto á postura da Xunta de Galicia, o Goberno autonómico tamén acepta avaliar outras posibilidades pro futuro de Ence, se hai sobre a mesa financiamento de fondos europeos e capital privado. E que a nós non nos gusta esa ubicación, non é a ubicación perfecta. Sabemos perfectamente que o óptimo sería atopar unha fórmula para facer unha pasteira noutro lugar e que se hai fondos e hai investimento privado, nós traballaríamos co resto das administracións públicas para buscar un emplazamento. Tamén sentou á mesa o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores, ve un paso adiante na posibilidade de buscar alternativas ao emprazamento da factoría en Lourizán. Por primeira vez, a empresa deixou aberta unha posibilidade de estudar alternativas á ubicación de Lourizán, non? Que é a primeira vez que o dice públicamente, non? Entón, nese sentido, eu o valoro positivamente. Tamén está aberta a posibilidade de que se poidan buscar algún tipo de financiación a través de fondos europeos polo mantimento do emprego, ou pola innovación, ou por novas alternativas de completar ciclo, etc. Fernández Lores reforzou a súa posición asegurando que defenderá por riba de todo a marcha de Ence da ría de Pontevedra.